Pois tertulia de Peñas, xornada 32, quedan dúas. Mais esta para rematar a tempada. Unha aperta e moi boa, Sales, como estás? Hola, bo día. Peña en Breogados, Dula, da Peña en Breogán. Que tal, como andas? Hola, bo día, ben, gracias. Hoxe estamos a día 14 e quería comenzar con unha noticia luctuosa, mandar todo o afecto, todo o cariño do breoganismo a Chicho, a José Ramón Ferreiro González, polo pasamento da súa nai, de Esperanza González Rebolo. Toda a forza para ti, Chicho, e que a vida continúa, ben sabes. Imos comenzar entón con esta tertulia. Un pouquiño, se vos parece, miramos cara atrás, cara ao partido contra o Real Madrid, tanto a parte sentimental como a parte deportiva, e logo xa retomamos para esta próxima xornada. Dula. Pois, a ver, foi un partido que se intentou combatir desde o primeiro momento. O acerto de 3 no primeira mitade foi bastante malo, cual lastrou un pouquiño a puntuación do equipo e permitiu ao Madrid estar tranquilo. No terceiro cuarto parece que empezamos a tomar a nosa senda. No cuarto, pois, bueno, a 2 minutos do final estábamos aí. O que pasa que, bueno, 3 pérdidas de balón non forzadas, bueno, o cansancio e o que lle voto, que tamén puido facer mella, pois decidiu a victoria hacia o Madrid, que, bueno, está claro que ten unha plantilla impresionante e pouco máis hai que dicir. Agradecer a Musa, pois, bueno, todos os gestos que tuvo hacia o breganismo e o breganismo hacia él, que creo que son mutuos. Sí, empezando un pouco primeiro pola parte deportiva, foi un partido, penso que para estar moi contentos co desempeño do Breo, non? Nun día onde o Madrid, a pesar das baixas de xogadores importantes, veu cun equipazo, como ten pola longitude do roster, e que veu a xogar serio. Fixe un partido serio, non veu de modo paseo. Ainda así o Breogán empezando o partido sen ter o día de cara en canto o tiro, metendo pouco, con malos porcentaxes ao comezo do partido, sobre todo pola defensa en primeira línea do Madrid. Conseguiches manterte en partido facendo un gran partido en defensa. Sí que sufriches no rebote, pero era o normal vendo comparando os xogos interiores de cada equipo. Ainda así soupeches estar en partido, soupeches en 2 veces que o Madrid quiso romper o partido, volverte a meter nel, sobre todo amparado en momentos de inspiración de Grant durante case todo o partido, sobre todo desde o segundo cuarto. Depois momentos puntuais de outros xogadores, como por exemplo Kuros no terceiro cuarto con 2 triplas seguidas, ou Vila no último cuarto. Consigues no terceiro cuarto chegar a poñerte un arriba despois de estar 12 abaixo, e consigues no último cuarto, despois de que se foron outra vez, creo que foi de 10 ou cerca de 10, volver a empatar os 69-69, pero aí xa quedaches un pouco sen folgos, un pouco tempo morto ese cando íbamos para arriba co empate, quitounos o momento do partido, e aí o Madrid non perdoa, non. Eu penso que é para estar moi ledes co equipo, porque competiu moi ben e fixe un partido de alto nivel baloncestístico. Despois, no aspecto emocional, pois, que se pode dicir? Musa veu a despedirse da súa casa a dicir un hasta logo, porque non é un adiós, é un hasta logo. Eu penso que a relación de Musa con Lugo e de Lugo con Musa é un amor mutuo e recíproco, que non vai morrer a corto plazo, nin ten visos de morrer, porque tanto que significa Musa para Lugo, para o Broán, como que penso que o que significou o paso por Lugo para Musa queda aí durante tempo e especial para ambos. A verdad, cada vez que ven é emocionante, sobre todo verse xa ao final do partido, cando as peñas e máis xente do Pazo queda hasta o final, o mítico para cando saen os xogadores e tal, e como xa tivo que sair, saliu con xeo no tobillo, que como se viu ten un esguince con ligamento afectado, e estivo tenendo os pequenos, veu das peñas, foi emocionante, sobre todo quedome quizás co momento ese
da aperta aí ca pequena que saliu o día seguinte en redes sociais, que foi xo estudiante de nosa e foi, a verdade, moi emocionante e algo que a esos pequenos non se lles vai olvidar eses momentos na vida, e é de agradecer. Lembrar que mañá venres remata o plazo para inscribirse por mail en sorteo@nosobasket.gal das camisetas dos 7 equipos galegos. Se votades solamente por un, teis opción de gañar unha camiseta. Se votades un xogador o máis importante, xogadora máis importante de calquera dos equipos, optáis a eles. Partido en Granada, terra que temos moitos lembranzas e recordos vos, non? Sí, é unha zona, bueno, é un equipo que simpatizamos bastante con eles, temos algún experganista por ali que eu creo que non van olvidar luego a carreira, pero bueno, neste caso nos temos que ir a ganar, que é o noso objetivo, e bueno, o resto é todo secundario. Sí, é un partido complexo no aspecto anímico, sobre todo porque ao final a situación actual dos equipos tampouco é bonito, que ao final ir ver o partido, se perdes xa é un pouco triste porque perdes, e se gañas tamén ese pouquiño sabor agridulce, porque ao final descender a Granada nunca é bonito ver a un equipo contrario ir á súa casa, ademais un lugar onde sempre nos trataron moi ben, e para min ao menos é un sitio especial, con boa xente e bons amigos, verlos pasar por eses momentos duros. Aínda así, é un viaxe que vai a ser moi especial, porque temos cousas especiais preparadas por ali, e vai haber un desplazamento bastante grande de breoganistas. Cantos máis ou menos, Alex? Pois mira, temos seguros confirmados para a comida antes do partido, reserva de 58, e porque non puidemos reservar nada de máis, xa nos restaurantes xa nos dixeron que non máis, que non había sitio para máis, pero sabemos de moita xente que ten reservado cerca e que vai estar que das 100 entradas, das 100 breoganistas, vai se pasar, eu penso que seguramente. Hai restaurante, pobriños, non saben o que fan. Pois imos ca porra da xornada, a ver que tal sale esta vez, e comenzamos do partido que estábamos a falar. Covirán Granada, Río Brogán, ás 18 horas. Victoria do Breogán, non hai máis que puntualizar. Eu penso tamén que vai ser vitoria do Breogán, porque agora mesmo somos obxectivamente o mellor equipo e xogamos mellor baloncesto, así que eu penso que vamos a gañar. Comeza unha hora máis tarde, ás 19 horas, o Leima Coruña, Moraván, Andorra. Para min Coruña ahora xa non ten presión ningunha, vai xogar a divertirse, e creo que na casa pode dar sorpresa, ainda que Andorra é superior. Victoria de Leima. Sí, eu quizás compraría o argumentario de Dula, se non fose porque ao final o Leima sen Taylor costame moito que poida competir un partido, sobre todo cando quedas en eses puntos e tens que facer un partido de defensa, e Coruña non sabe defender. Entón eu penso que ademais Andorra, que está aí en loita por conseguir competición europea, ainda que non sabemos como vai ser Europa o ano que ven, penso que favorita Andorra. E nas illas, Dula, nas illas, Gran Canaria, Juventude de Badalona. Esa, eu sempre digo o mesmo. Juventud vai lastrado con 10 puntos menos e Gran Canaria vai no ganar. Cruzar aí o Mediterráneo, e demais, vai pasar factura. Homenaxeando a David, que xogar nas islas nunca é fácil, non?
Realmente eu penso que sendo o partido en Gran Canaria, a Peña máis ou menos ten bastante encarrilado meterse nos play-off. Gran Canaria sí que ten un puntiño máis de necesidade e eu penso que eso tamén vai tirar para diante Vitoria de Gran. E rematando a xornada do sábado, Vázquez Girona, Valencia Basket. Eu levo dicindo toda a temporada o mismo. Valencia é un equipo que cando quere fai uns marcadores estratosféricos. Se xoga o seu baloncesto non hai opción. Creo que, bueno, isto é unha victoria foránea. E ademais Girona entre comillas, penso que creo que xa está salvado, co cal non se xoga realmente nada. E Valencia sí que está aí en xogo para o posto de playoff, así que como favorito Valencia. E o domingo comeza co Baxi Manresa, 12:30, contra Real Madrid. Manresa na casa é un equipo duro de batir, pero bueno, xa se viu que o Madrid ten plantilla para ganarlle calquera dos da ACB. Vitoria madridista. Sí, eu sempre apostei por Manresa xogando na casa, pero a sensación que ten é que a Manresa xa se está facendo moi longa a tempada e que desde fai unhas 3 semanas máis ou menos que xa entrou un pouco en barrena, un pouco que se acabaron os fogos que están na reserva, así que eu penso que vai caer Vitoria Blanca. E a mesma hora tamén, ás 12:30, un partido creo que bonito. Unicaja, Murcia. Ataque-defensa. Eu Unicaja xa pasou a resaca. Considero que é un dos equipos máis completos da Liga. Victoria de Unicaja. Sí, e ademais Murcia, os playoffs xa os ten prácticamente imposibles e non é un equipo de fiar, é Unicaja todo o contrario, é un equipo fiable, un equipo que fai bo baloncesto e encima ca flecha para arriba despois de gañar a BCL, así que victoria de Unicaja. E hai triple encontro á mesma hora, ás 17 horas. Comenzamos co Surne Bilbao Basket, Casa de Mon Zaragoza. Jogando na casa, Bilbao suele ser un poquinho máis regular e Zaragoza está dando unha de cal e unha de area, victoria de Bilbao. Sí, partido complexo de pronosticar, pero Zaragoza é un equipo que parece que está en descomposición, que aínda con toda a marcha de Fiza que non foi suficiente para arranxar o que debe de haber aí dentro. E Bilbao xogando na casa un punto de querer máis, aínda que xa non se xoga prácticamente nada, así que de todas formas penso que van levar unha alegría e victoria de Bilbao. Imos co Lleida, da Laguna Tenerife. A ver, eu Tenerife ten un xogo moi sencillo. Sabemos que Marceliño está sempre aí. Xermanidis dá o seu. Creo que, bueno, teñen un puntiño por encima de Lleida. Victoria de Tenerife. Este é un partido que vexo bastante dado a que poida haber a sorpresa, porque realmente Tenerife a saber como paga o varapalo da BCL, onde perdeu os 2 partidos, ademais de forma clara. Da sensación que dá é que está chegando un pouco xusto ao final do partido e está notando nas últimas jornadas e que está notando bastante a baixa de Fran Guerra. Aínda así, ser o mellor equipo que Lleida, pero para dar un pouco de xogo vou apostar por Lleida. Pois vamos a darlle un pouco de xogo ao último dos partidos, Baskonia, Barça. Baskonia-Barça, por necesidade tería que ganar Baskonia, pero creo que é bastante máis regular Barcelona e máis agora o haberse acabado a competición europea. Creo que vai ser victoria catalana. Atención a Alex. É que a verdad con estes dous equipos non se sabe que apostar, porque mira, a Baskonia viña unhas xogarnadas moi boas e outro día dá unha imaxe nefasta en Badalona e o Barça que ven de perder fai 2 días en Coruña tamén non dá as millores sensacións tampouco na Liga CB, aparte de que ten prácticamente asegurado o quinto posto por abaixo, é imposible chegar ao cuarto por arriba, entón
eu penso que por necesidade, por un punto de dar necesidade de xogar na casa, Baskonia, pero un partido de 50-50. Baskonia, aí estamos. Alex, para darle un pouco de importancia antes de rematar, para poñerlo en valor, como é a viaxe que facedes as peñas de Lugo ata un punto bastante lonxano que Granada? Pois mira, máis ou menos como está planificado, falo das dúas peñas que sei, que son tanto Peña Broán como Embrogados. Uns fan o viaxe en avión desde Santiago, co cal é coller coche de Lugo a Santiago, de Santiago coller o avión a Málaga, de Málaga coller un furgoneta ou autobús a Granada. E outros o que imos facer é coller o coche dende Lugo e meter os 900 kilómetros, creo que son máis ou menos, son case 10 horas entre 9 e 10 horas de viaxe de carretera, non? E a idea, en principio, por exemplo, co grupo que vou, a idea é salir ás 5 e media da mañá do xoves ou venres xa de aquí de Lugo. Así que é un pouco eso, e despois ao acabar o domingo tamén volta para aquí, disfrutar un pouco o venres e o sábado de Granada, desa maravillosa cidade, co sábado que temos desde as 12 vermú, antes da comida de brevanista que temos ali, e despois na comida que temos amenizada cos pelis de Granada, actuación ali en directo, despois do partido e despois festa por Granada, de disfrutar da cidade, de disfrutar do baloncesto e dos diferentes sitios, que ao final é o que dicimos sempre, o máis bonito do baloncesto é facer amizades e xuntarse con outra xente de baloncesto ao redor de España neste caso, sendo na CB, e cando xogamos en Europa con xente do resto de Europa. Eso sin dúbida. Pois a semana que ven será a penúltima das tertulias, e nesa falaremos seguro de algún acto que as peñas terán para o derradeiro partido no Pazo contra Gran Canaria. Tula, que teñas moi boa noite. Alex, boa viaxe e que traigades para aquí a Vitoria, non queda outra. Moitas gracias, esa é a idea. Boa noitiña. Boa noite. Unha aperta. Hasta logo, forza Breo.